Le pido a todo el mundo que rebaje la tensión. Por un lado, a los trabajadores, pero por otro lado, también quiero llamar la atención a Lores y exigirle el respeto que se merecen esas familias. Llamar a los trabajadores en Ceborroca no ayuda a relajar la tensión. Pues supoño que as hostes que tuvo ponte levar Lores deben tensionar moito. Hai que ter unha jeta como un zapato, ¿eh? Hai que ter unha cara dura, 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 non? Ou ir a jalear os que o fixeron. Que polo que sei tamén que si, mira, eu digo, é un problema histórico que é fácil de ver nas hemerotecas, cal era unha das digamos, actuacións típicas da Ence Borroca, ou da Cale Borroca, cal era? Reventar os pregóns, non? Era ou non era?